Como chega o equipo despois da vitoria do outro día? O equipo viña de encadenar 2 empates, rompeuse esa racha con un gol ademais nos últimos minutos. Como afrontou a semana o equipo? Bueno, a semana afrontou máis ou menos na mesma dinámica das que levamos, das últimas. Unha vez que pasamos o partido, aproveitamos aquilo que consideramos que nos pode axudar a crecer como equipo ou a enfocarnos no seguinte rival, que é o que normalmente facemos. A semana foi Arteixo e pensar un pouco neles e como vamos a tratar de competir este partido. A nivel anímico, un gol no 90 é positivo? Notase no grupo? Ganar sempre é positivo, da igual se é no 90 ou se é antes. Se é no 90, pues, bueno, hai esa explosión final un pouco, ¿no? de descarga de adrenalina e tal, e ganar sempre é positivo, encadenar vitorias, puntos, seguir crecendo. Co que me quedo no positivo é que o equipo, cando non é capaz a ganar antes, en todos os partidos o intenta e vai, esforzase e compite hasta o final. Eso é unha boa señal, sabes? Que o equipo non baixa os brazos e que o equipo intenta hasta o último minuto. Creo que é algo positivo que debemos aproveitar. Valorado ese partido con detenimento, xa máis tranquilos, máis pausados, que lección sacades da vitoria contra o Noia? Que foi o que máis che gustou? Donde se pode mellorar máis? Bueno, eu creo que, bueno, en líneas xerales o equipo sigue crecendo, sigue buscando as formas. Evidentemente queremos que o rival teña menos opcións, ¿no? O que menos nos gustou un pouco foron esas dúas situacións que máis ou menos tiveron claras. Estamos traballando sobre eso, sobre todo vamos a aproveitar agora un pouquiño o parón para retomar certos contenidos e comportamientos de patróns e regularidades que foron acontecendo ao largo destas primeiras jornadas. Hai cousas agora que temos aí un tempiño que vamos a coller, pero bueno, tampouco che vou a contar moito, pero bueno, é minimizar as situacións que pode ter o rival e seguir buscando a que os xogadores, digamos, cada vez se coñezan máis, se coñezan mellor. Eso vai a dar máis fluidez no xogo e en consecuencia vamos a ter mellores chegadas e aproveitar moito máis as que temos aquí. En termos xerais, agora que falabas do parón, é como que se cumple unha primeira parte da temporada, o equipo está líder, non perdeu ningún partido. Era o obxectivo? Crees que, bueno, pues hai moito marxe de melloras e che gustaría pois estar incluso mellor que o que está ahora mismo? Sí, sempre nos gustaría estar moito mellor, pero créeme, Brais, que non penso demasiado neso. Creo que non hai tempo para pensar eso. Cando cheguemos a Navidades e hai un pouco parón, pois reflexionaremos con máis calma. Ahora mismo, esta semana, non pensamos en nada deso, porque vamos en sábado, co cal se acorta tamén a semana de lunes, descansar martes e 3 entrenos, polo cal é o que pensamos en Arteixo, no partido que nos espera, na dificultade dese partido. Quero recordar que ven unha boa racha de resultados, que ven de os dous últimos rivais que os visitan, son sendo os empates. Falamos de Arosa, falamos de Somozas ali, veñen de empatar na Estrada. Compiteu ben con todos os equipos que están arriba, co cal o noso foco atencional, a nosa energía é preparar ben o partido, ir con unha boa mentalidade. Sabemos que non vai ser un partido fácil, como non é ningún, pero temos moita ilusión e moitas ganas de sacar estes 3 puntos ali en Arteixo. Que poderías destacar deles, así principalmente? Bueno, un equipo que nos conocemos, bueno, normalmente conoces a todos, ¿no? Sí. Pero bueno, aí teño xogadores que adestrei, pois, por exemplo, Álvaro Queijeiro, que é xogador moi técnico, un medio centro, que entende moi ben o xogo. Está destacando tamén Jota, que é un pouco media punta con moita movilidade, diestro, pero que é indetectable porque se move moito. Teñen a Adri Otero, que é un referente na categoría, teñen a Rojo, que é outro referente na categoría, un pouco máis de velocidade. Os dous teñen certa velocidade e teñen gol. Bueno, Romelo, que no Silva, Iker, que é un xogador en dereita que tal, a Marcos, que eu tuve no Berga, entrenaba con nós, era juvenil de último ano, entrenaba con nós, ahora parece que se está sentando moito no lateral dereito e lateral esquerdo. A Gulló, que tamén é unha referencia, moi fuerte en situacións de ABP que tenemos que controlar, moi bo desplazamento largo para habilitar os puntas. Bueno, creo que teñen un equipiño que conoce ben a categoría e que leva anos en ela e que
nas súas potencialidades e nas súas debilidades, en as que estamos un pouco traballando para, como che digo, dar un pasiño máis. Que o campo sexa de artificial afecta, non afecta? Non afecta, as dimensións son boas, relativamente novo, e estamos en terceira división e segunda ref e estas categorías hai campos de erva sintética, por lo tanto as condicións é de erva artificial, pero está en perfectas condicións para poder competir. E xa a última, o cambio a xogar un sábado, a nivel corpo técnico, como vos afecta o ter un adestramento menos? Bueno, a capacidade de adaptación é a que impera. A min, se me preguntas, sempre me gusta que foras casi sempre domingo a domingo e que non era estes cambios. A partir de aí, cero excusas. Pois o que tens que facer é seleccionar mellor a información e traballar un pouco sobre ela. Sí que teño que decir que creo que sería bo para a categoría na que estamos, que entendo que se non se sabe antes é por motivos de campos ou outras circunstancias que poda haber, pero eu creo que polo menos o viernes deberíamos saber cando se vai a xogar o seguinte partido, precisamente para organizar a semana deste eventos. Creo que sería bo non só para o Compo, sino para todos os equipos.